Un saúdo, amigos ointes. Hello, friends and listeners. Hello, people of New York, people of Brooklyn, Sunset Park, and other people of the world. Un saludo a toda a gente, un saúdo a toda a xente de Nova York, de Brooklyn, de Sunset Park e de outras partes do mundo. Teño que dar as gracias a os compañeiros do New York Club Inklings Español, do Clube Inklings Español en Nova York, porque dentro da súa charla Galicia Fantástica, mitos, símbolos e narrativa visual, a Roberto López e a Gabriela Smith, pois tiveron a ben facer a presentación do persoaxe que aparece no cartel que me pediron para as actividades da New York Comic Con 2025 deste ano que fai o Clube de Lectura aí. Contarvos que a cousa xurxiu nun principio eles ian a facer o cartel por eles mesmos, non llo ian a encargar a ninguén, mais pasou o seguinte, que foi a San Diego Comic Con de Málaga, saíron os cartéis que fixo David Rubín, que fixo Jorge Jiménez, que fixo Belén Ortega, a outra rapaza, que coido que era Laura, non recordo o apelido, e houbo críticas a eses cartéis e demais. Entón, eu, criticando un pouco esa crítica, fixen unha ilustración, un cartel fan art da San Diego Comic Con de Málaga. Un cartel que gustou bastante, e do cal logo fixe un cartel fan art semellante, con pequenas diferencias respecto daquel, como, pois, por así dicilo, posibilidade de cartel para o ano seguinte, para o ano que ven, para o ano 2026, que é este cartel que vedes aquí. Vale, este cartel que vedes aquí. Que pasa? Vale. Os compañeiros do Club Inklings viron este cartel, gustoulles, e viron tamén outras dúas ilustracións que tiña eu no meu perfil que teño oficial de Instagram como ilustrador. Entón, dixeronme, pois Miguel, mira, ti poderías, de feito, unha das ilustracións non se ve moi ben, está xusto aquí, onde está sinalando o meu dedo, e aí detrás na parede, a ver se lle poño uns marcos a estas ilustracións que teño por aquí e demais para poñernas na parede, pero esperaría poñer as estanterías primeiro. A cousa é que viron pois ese cartel que vos ensinei agora, ese outro que vos termino de dicir que non se ve moi ben, pero que por aí anda. Entón, dixéronme tres cousiñas. Puxéronme tres normas que foron as seguintes. Especificaron os tres seguintes puntos. Primeiro, que o que fose o texto de New York Comic Con, as datas e o debuxo do persoaxe que fose de ilustración tiña que ser feito á man e que se notase ademais que estaba feito á man. Non querían nada digital, nin nada que puidese ulir nada á intelixencia artificial. Segundo, tiña que crear un persoaxe que recordase a Galicia. E, en terceiro lugar, tiña que o debuxo ser nun estilo
o máis cercano ao estilo que se pode ver no cómic USA. E pedironme esas tres cousiñas, esas tres premisas principais. Entón, pois, eu púxeme a elo, mandaronme varias portadas de exemplo de Power Girl, Black Canary, Zatanna, diversos persoaxes de Marvel e de DC, por exemplo, tamén de esta Pícara, Rogue, ou de Spider-Woman, e así que, de feito, esta que teño aquí é un entintado e colorado, é unha imaxe que entintei e din eu color, de David Finch. Entón, pois, entre esas que me mandaron e tamén as dúas imaxes que elixiron de ilustracións que fixera eu, pois saquei este cartel, fixen este cartel. Que pasa con este cartel? Como foi a elección inicial? Elixín as cores e demais por unha banda, o tipo traxe que pode ser típico das superheroínas no cómic americano, pero a colocación do escudo, das cores e demais, ven dado por unha razón moi sinxela, que vin unha foto moi bonita nun evento no que unha rapaza estaba como envolta nunha túnica feita coa bandeira galega e co escudo por diante, quedándolle o escudo por diante. E saquei esa idea para o traxe deste persoaxe. Como se chama este persoaxe? Hai unha palabra que se chama ambarbalia, en galego. É unha palabra, pois, moi enxebre e que se buscades no dicionario, pois, pode aportar un significado concreto. Eu non o vou dicir agora, déixovolo que o investiguedes, pero é unha palabra que a min sempre me gustou como soaba. Ese foi o nome que elexín para este persoaxe. E presenteillo aos compañeiros do Clube Inklings de Nova York e dixeron que sí. E proxectaron tamén que esta presentación fose tamén o preludio de algo máis. Que tiña que ter outro nome, un nome, pois, por exemplo, que Supergirl ten o nome de Kara, que Spider-Woman Jessica, non recordo o apelido agora mesmo, e así, pois, este persoaxe, o seu nome de calle, non como superheroína, é Áurea, de acordo? O nome de Áurea tamén ten o seu xogo porque é un pouco en recordo dunha compañeira miña que tiña no instituto, Áurea Uxina Arrojo. E dende aquí, se chega a escoitar isto, pois, que saiba que me inspirou un pouquiño para o persoaxe e para o nome do persoaxe. Eso por parte do que é o persoaxe, o personaxe. Sí que foi unha cousa criticada por parte de algún compañeiro e compañeira do Clube Inklings a idea, pois, de que haxa, pois, como un incendio, unha explosión así ao fondo de Nova York e demais. Sen embargo, eu decidín mantelo por unha razón. Porque, claro, eles dicíanme que o retirase, que o cambiase por unha cousa máis light, máis festiva, dado que a xente en Nova York todavía estaba moi afectada polos sucesos das Torres Xemelgas. Eu entendo, pero eu tamén entendo que en cómic
están saindo as películas de Spider-Man, de Superman, de moitos héroes, destrozan Nova York por todos lados e non pasa nada, non existe esa crítica. Entón dixenlle, mira, eu manteño isto, ademais, manteño por unha serie de razóns concretas. Eu expliqueille máis ou menos esas razóns que tiña eu para mantelo, para manter ese persoaxe dese xeito, que era o seguinte, que era, eu dixenlle, expliqueille o seguinte, que foi, a ver se atopo aquí, si, ver máis, non, isto non é, aquí está, eu expliqueille o seguinte, vouno a ler tal cal en inglés, dixenlle, I understand your words about background explosions, New York. It's possible that be a bad idea, but I would want it remember to lost stories, lives, dreams, and the New York Comic Con have stories, lives, and dreams with the people and the comic books, films, and other beauty things. Quería mantener, pues, esa idea de las historias, vidas y sueños con que la gente vive, pues, la New York Comic Con, ese sentido de aventura de máis que tiña e que ten que ter. E a verdade é que saiu un bo proxecto, un personaxe bonito, cambiei unha idea que sí que lle tiña nun principio, e vou no dicir, nun principio tiñalle posto unha coroa, unha especie de coroa, de diadema, pero dixen, eso é moi tipo Wonder Woman, e iso tampouco quero porque o mellor pode dar unha idea equivocada ou como se fose unha versión feminina do Capitán Britannia que pode haber, e dixen, iso non o quero eu. Entón, cambiei ese elemento por un elemento máis galego que este de aquí, que é unha especie de collar máis enxebre, máis preto, mellor, deses que levaban os celtas. E logo había outro elemento, o escudo. O escudo. Obviamente non podía poñer o escudo galego. Non podía poñer o escudo galego porque hai unha serie de dereitos sobre ese escudo. De acordo? Entón, que fixen eu? Eu fixen unha versión, a ver se achego un pouquiño, ese de mellor, o meu xeito do escudo. Entón, o fondo mantense como no escudo galego, a idea da orla en dourado, do linde en dourado tamén, mantense a idea do cáliz tamén, cambielle na parte superior do cáliz o que ven unha cruz, que coido recordar que é no escudo de Galicia, eu cambiei-no por unha flor de lis, e logo a idea das 3 estrelas que hai no lateral, nos laterais do cáliz, eu cambiei por unha estrela a cada lateral e unha estrela baixo o cáliz. Foi unha forma tamén de variar esa idea, ter ese guiño con Galicia, pero sen ser per se o escudo galego ou o escudo de algún dos concellos de Galicia, para que non houvese problemas o mellor de dereitos sobre ese escudo e que non houvese esas críticas. A cousa, xa digo, gustou, houbo varias persoas que lles interesou o personaxe e Roberto comentoume a min se estaría disposto a escribir un guión, unha historia curta para o persoaxe e preparalo para a partir do ano que ven, cada ano, sacar pois unha páxina ou dúas de cómic do persoaxe e logo, cando se rematase as actividades, xuntar todos
que a xente xuntase todas esas páxinas nunha especie de cómic e que se lle daría, pois, a xente logo na última vez cando se entregara o último das páxinas, pois se lle entregaría pois unha portada, unha cousa, unha especie de arquivador co deseño do persoaxe, co deseño este tamén inicial, e, e que tivesen ali ese cómic. E sería un cómic totalmente persoal. Entón, pois, eu estou de acordo, parece unha idea interesante e incluso comentoume Gabriela que falara con Roberto para ver se había algún editorial en Nova York interesada en algún intre determinado o mellor sacar ese cómic como un tomo único e vendelo. Pois non sei. En todo caso, é un proxecto bonito, foi un persoaxe moi bonito de facer e eu espero que a todos vos vos guste e a xente que o viu, porque fixeron varios cartéis, se que fixeron uns tamaño A4, que é máis ou menos este tamaño, pero cos logotipos e demais, creo que teño un exemplo por aí atrás, pero era un exemplo que me mandaron eles base. Sei que hai outros que teñen por aquí polo lateral pois as actividades básicas que teñen lugar e logo pois outro que ten polos dous lados por aquí todas as actividades e eventos e horarios do que as actividades que tiveron lugar e que teñen lugar estes días por parte do Clube Inklings Español aí na New York Comic Con, no local que teñen ou que lles deixou Roberto en Sunset Park, na área de Sunset Park. Así que, pois, mirade, este é o que podo contar eu. Xa digo, moitas gracias a Roberto e a Gabriela por pensar en min e incluir este pequeno inciso nesa charla que fantástica que estiven eu a escoitar en español, en inglés e agora, pois, este pouquiño pedíronme que fora en galego e por unha razón moi sinxela, xa veredes no programa do podcast que faremos, darase unha explicación por parte ou de Roberto ou de Gabriela, non sei cal dos dous estará, de por qué esa elección dos 3 idiomas. En fin, despídome e ata moi pronto, amigos.